A Corporación de Ribeira aprobou destinar os máis de 400.000 euros do posto adicional a gasto corrente. A proposta contou co respaldo do equipo de goberno. O Salón de Plenos da Casa Consistorial de Ribeira acolleu na tarde de onte a sesión plenaria ordinaria correspondente ao mes de outubro. O principal punto a tratar foi a proposición municipal para adicar o post-plus adicional da Deputación da Coruña. Vamos a falar de unha cantidade de 421.000 euros, 421.181,73, e que neste caso pois van a ir destinados na súa totalidade a gasto corrente. Como ben saben, xa no mes de xaneiro se levou tamén outro plan que iba a 797.000 euros aproximadamente destinado tamén a gasto corrente. Naquel caso foi íntegramente ao servicio de limpeza. En este caso, pois, vai destinado ao servicio de alumeado público e tamén 350.000 euros ao servicio de alumeado público e a parte restante, ata os 421.181, vai ao que é o servicio de limpeza viaria. Na súa intervención, o concelleiro socialista Francisco Suárez Puerta destacou a importancia de contar con esta liña de axudas proposta pola Deputación da Coruña, entidade gobernada polo PSOE e polo BNG. Respecto á proposta que se nos fai, sinalar que, cando estaban na oposición falaban de falta de ambición, decían que había que aumentar, e incluso tiñan 22 propostas para levar a cabo. Eu entendo que cos cartos dos que estamos a falar, levar a cabo as 22 propostas é bastante complicado, pero unha, polo menos, facer unha inversión, levar a cabo o que sea un tipo de saneamento ou algún tipo de servicio para os veciños, nos parece que debería ser a forma de actuar. O Grupo Nacionalista tamén se amosou crítico coa proposición realizada polo Goberno municipal para adicar esta partida do posto adicional a gasto corrente. Vostedes, de maneira unilateral, hoxe, deciden destinar o 100% destes 421.000 euros a gasto corrente. A gasto corrente que irá destinado a limpeza viaria ou iluminación, pero iso non quere dicir que se vaya a mellorar o servizo, senón que o que vostedes están facendo é destinar unha parte deses 420.000 euros para tapar buracos duns contratos que vostedes asinaron hai 10 anos, concretamente no 2015. Os dous contratos veñen da época do Partido Popular e, por tanto, eses 421.000 euros non van a servir para renovar contedores, para aumentar o número de puntos de luz do noso concello ou, por exemplo, para reforzar os equipos que hai no concello de Ribeira. Mesma liña que esgrimiu o concelleiro non adscrito, Juan Luis Furones. Por suposto, non está dentro da miña intención privar os veciños de unha subvención que creo que é necesaria, que aparte creo que se pode empregar bien. O único que sí teño unha salvedade de decir que, espero que a xestión que se faga desta subvención sexa mellor que o que a señora Pouso tuvo no outro día a explicarnos que se facía mal no goberno anterior, que tamén era da súa responsabilidade. O PBBI respaldou esta proposta para investir o post-plus adicional 2025. Informar tamén que tiñamos opción de destinalo ben a financiamento de gasto corrente, ben a actuaciones inversoras ou ben a amortización de débeda. Como xa ben se dixo aquí, temos o orzamento tensionado, temos un orzamento no que se ven sufrindo un incremento de gasto ocasionado dos diferentes aumentos de precios que todos somos conscientes que temos en todos os ámbitos, e o Concello, que non é alleo, digamos que como un consumidor final máis, tamén se ve afectado por eses incrementos. A concelleira popular Ana Barreiro apuntou que é preciso adicar o posto adicional a gasto corrente pola situación económica que atoparon ao chegar ao goberno. Son 421.000 euros que nos van a vir moi ben para vellas demandas de alumeado público e tamén de limpeza viaria, porque é unha das demandas máis máximas da veciñanza de Ribeira, e vostede debería sabelo, e, polo tanto, me parece a min que se vostede non vai a apoiar unha adicación 100% a gasto corrente cando vostede ven en xaneiro deste ano de aprobar unha de 700.000 euros dedicada tamén a gasto corrente. Polo tanto, hai que ter un poquinho máis de coherencia, señor Pérez Barral.
O punto foi aprobado por 13 votos a favor de PP e PBBI e 8 abstencións de BNG, PSOE e non adscritos.